Multiusos Fontes do Sar e Complexo Deportivo Santa Isabel patrocinan este programa. Que tal, como están? Benvidos a semana pasada. Falábamos aquí no programa de diversas probas de ciclismo que hai neste mes de maio en Santiago. Xa se celebrou o campeonato de duatlón a fin de semana pasada. Este sábado toca a Volta Ciclista da Ascensión e o domingo unha proba de BTT. Esta mañá foi presentada esa proba de ciclismo, a Volta Ciclista da Ascensión no Concello. A cita co ciclismo por excelencia en Santiago este sábado, coa Volta Ciclista da Ascensión, que chegará desta maneira ás 15 edicións. Os directivos do Club Muebles Compostela, organizador da proba, foron recibidos esta mañá no Salón Vermello do Concello polo alcalde Ángel Currás e polo responsable de deportes, Adrián Varela. O rexedor quixo recoñecer o esforzo dunha empresa que leva anos apostando polo ciclismo. Quixera destacar o esforzo, que é un esforzo calado, pero é un esforzo permanente do Club Ciclista Compostela para que ano tras ano esta volta ciclista das festas da Ascensión pois teña cada día, cada ano maior relevancia, maior trascendencia. Quero agradecer ese esforzo especialmente de Nemesio, que coñezo fai moitos anos e que sei os momentos duros que se pasan tamén nun clube deportivo, en momentos de dificultade económica. Palabras de alento do alcalde para Nemesio López e Guillermo Fernández, directivos do Club Ciclista Muebles Compostela. A Volta Ciclista da Ascensión contará con máis de 100 corredores pertencentes a 12 equipos. A proba terá a súa saída ás 4 da tarde en Xoán Carlos I, con chegada ao mesmo lugar arredor das 7:30 da tarde. E imos agora con outro asunto, porque aquí pretiño de Santiago hai un club que está a acadar moitos éxitos deportivos nunha modalidade da que non se fala tanto, trátase de karate. Este club é o Club San Francisco Teo, e acompáñanos aquí no plató o adestrador de karate, Óscar Lafuente. Óscar, que tal? Benvido. Hola, Silvia, que tal? Óscar, un club que está desacabando un montón de logros que a veces non se recoñecen tanto por ser o karate un deporte menos habitual, que se comenta menos. Por comezar así a decir algo, os últimos acontecementos. Hai dúas rapazas que están convidadas pola Federación Española a unha concentración de cara a ese mundial que se vai celebrar aquí en Guadalajara. Supoño que para ti ver que a Federación chama a dúas alumnas túas que as ten en consideración será todo un orgullo, non? Non, eso é un orgullo máis que eso, incluso, porque é unha satisfacción enorme. Ademais, velas empezar de tan pequeniñas, agora pois son dúas, Ana Belén que ten 14 anos, Nerea que ten 20, as dúas campeonas de España en Sevilla en decembro do ano pasado, e, bueno, velas que agora están seleccionadas pola Federación Española para ir preparar ese Mundial de Guadalajara do mes de novembro, pois é un orgullo tremendo para min, para os compañeiros, para a súa familia e para o club en xeral. Trátase de Nerea Bellido, de Ana Belén Lobato, que son así un pouco dos puntais. Falábamos antes de comezar que é un club un pouco feminino, porque as rapazas están despuntando moito aí. Sí, bueno, a verdade é que temos pois determinados casos, non? Pois 5, 6, 7 rapazas que consiguen moitos resultados. Os nenos pois tamén teñen a súa parceliña aí, pero os resultados máis importantes por agora estamos conseguindo as rapazas, non? Bueno, mira, pois un deporte que se pode decir que sempre que ven aquí xente, pois sempre dicimos, a ver, as rapazas que se animen, pois aí están en karate. Tamén temos a dous gañadores de medallas no campeonato infantil que se celebrou o mes pasado tamén. Trátase de Xavier Santos. Sí, aí temos xa un neno. Presenza masculina, de Isabel San Martín, que acadou o ouro, Xavier o bronce, se non me engano. Tamén outra satisfacción, non sei se ides a estes campeonatos xa
se van estes rapaces con idea de conseguir medallas, se son sorpresas, non sei. Non, non son sorpresas, eu sei sempre se teñen condicións ou non para estar aí, máis ou menos polo o nivel que xa a experiencia che di que hai en esas probas, non? Eu agora, a toro pasado, podo dicir que con Isabel iba coa intención de que fose campeona de España, non? E con Xavier eu sabía que tamén tiña posibilidades de estar no podio, non? Nunca podes dar nada por seguro, pero bueno, teñen un nivel suficiente como para estar aí, para o ano, para repetir outra vez, e, bueno, nunca son sorpresas, pero nunca podes decir, oye, pues vamos a ir a este campeonato coa certeza de que vamos a conseguir a medalla. Bueno, pues ese campeonato infantil de España celebrado en Leganés, creo que foi, pois aí están esas dúas medallas. Non sei cando comezaches, Óscar, a ser adestrador deste club, sei cando comezaches, se che pasaba pola cabeza que os rapaces e rapazas ían conseguir estes méritos deportivos, ou era só un pouco unha actividade? Sí, bueno, porque eu tamén, digamos que o adestrador de karate é a miña profesión. Eu, cando estaba estudiando, nunca pensei que me fose dedicar a isto, pero, bueno, co tempo, ao final, a vida levoume para aquí. Empecé dando clase no Colexio dos Tilos, bueno, de paso que estudiaba, compatibilizado con dar clases de karate, pero tampouco sin moita seriedade, por decirlo de algún xeito, non? Despois empezamos no Club San Francisco, que está ali pretiño do colexio, e empezamos no ano 99, se non me confundo, con moi poquinhos rapaces. E, bueno, ahora botas a vista atrás, antes che comentaba, que botas a vista atrás, e, bueno, é increíble todo o que se conseguiu, non? Porque estes rapaces supoño que acudían como que os apuntaban os pais para unha actividade, non? E de repente están aí competindo a nivel nacional, que será todo... Sí, todos os nenos empezan así, incluso agora tamén, a pesar de que xa somos un club así de referencia e a xente xa sabe como traballamos, os rapaces empezan así e é bo que empecen así, porque o importante é que fagan deporte, e non deporte deporte lúdico e non un deporte de competición. Despois, co tempo, hai xente que chega a ese tipo de deporte e outros que non, e, bueno, as dúas formas, dous enfoques se poden compatibilizar. Pero ti ves que estes rapaces seguen a desfrutar do karate tanto como cando comezaron así un pouquiño? Víbeno de outro xeito, de outra maneira. A exixencia xa é maior, tanto pola súa parte como pola miña, o compromiso entre ambos é maior tamén, eles son conscientes de que teñen que sacrificar moitas cousas para poder estar aí a ese nivel, pero, bueno, gústalles, están apoiados por compañeiros, por min, pola familia, polo club, e iso é importante. E ti, como adestrador, segues a desfrutar despois de tantos anos dando clases de karate? Sí, bueno, a min apasioname, gustame moito, moito. O karate, o enfoque deportivo do karate, é algo que me gusta moito e, bueno, disfruto. Pero como é unha sesión de adestramento de karate? Por iso que dis que cada vez ti teslle que exixir máis o alumno tense que exixir tamén ter unha disciplina. Non sei como van os adestramentos. No club temos clases xerais para a xente que compite e xente que non compite. Un adestramento de karate, para todo o mundo, non? Pero esa xente que si compite, sabe que ten, ademais, clases extra que ten que afrontar. Despois tamén teñen o plan de tecnificación da Federación Galega e tamén teñen adestramentos fines de semana para perfeccionar a súa técnica. Entón, bueno, teñen, digamos, bastantes horas a semana de adestramento que ten que ser así, non lle queda outra. Levádelo ben, porque, digo, hai idades que son máis complicadas, o mellor, cando chegan os 14 ou así... Sí, non é certo. Cando chegan esas idades, bueno, hai que pelear un pouquiño máis. Pero, bueno, non temos un índice de abandono da práctica deportiva moi alto, Ti tes maña, entón, coa xuventude, para que non se collan manía... Aí en Teo, sí, pero non solamente o karate. O Club San Francisco ten moitas modalidades e temos moitos rapaces desas idades. Ademais, como decíamos, hai moitas idades, o mellor tes algunhas rapazas que están destacando con 14 anos, outras que xa con 20, non sei como, se tes que facer adestramentos ou non sei se hai algunha preparación tamén de cabeza, por libre. A nivel psicolóxico, sí, bueno, porque cada persona ten as súas particularidades e hai xente que mentalmente é moi forte, hai outros que tes que empuxar un poquinho máis por eles, bueno, e si tes que dedicarte personalmente a cada un deles de maneira diferente, non? Os adestramentos para esta xente que xa compite son, non sei se son todos os días, como se organiza un pouco?
Bueno, adestran un mínimo de 4 días a semana e despois a parte do fin de semana cos adestramentos que a Federación lles programa, non? Cando non teñen adestramento o fin de semana, pois teñen competición, entón digamos que 5 días é o normal que lle dediquen á práctica do karate. Dende que comezaches, non sei se hai moita afección ao karate, non sei se dende que comezaches ata a día de hoxe aumentaron moito os alumnos, se ten tirón. Sí, o karate é un deporte, en Santiago, por exemplo, é un deporte moi practicado. Hai karate por moitísimos sitios, non? Non estamos a vivir a época esa de ouro que tiña o karate cando empecé, pois hai casi 30 anos, non? Que, vamos, están os gimnasios cheos de xente, pero é un deporte con moita aceptación. Que pasa? É certo que nos medios de comunicación, pois, a mellor non temos a presencia que teñen outros deportes, e pareceme, bueno, pois, lógico, tampouco temos por que protestar máis do debido, non? Pero é un deporte con moita aceptación. Isto de non sair nos medios, non sei se... Porque cando un deporte os seus méritos todos saen nos medios, parece que se lle dá máis importancia. Non sei se vos, ti mismo, eres consciente de todo o que ides conseguindo, aínda que non se lle dea tanta repercusión. Bueno, temos repercusión, pois mira, agradeceuche que estemos aquí, xa temos a repercusión, unha repercusión moi importante, pero sí, eres dicho máis xente do teu entorno, non? Oye, mira todo o que estás conseguindo, isto é impresionante e tal. Ti ao mellor non eres moi consciente deso, non? Pero bueno, estamos moi contentos con toda a trayectoria que temos, que levamos a cabo. E como é a reacción dos pais? Porque supoño que tamén os pais se emocionan moito e... Claro, supoño. E queren... Home, non sei, eu non che podría mellor definir con precisión, pero supoño que sí, velos moi contentos, sobre todo cando son nenos así, pois, por exemplo, como Xavi, como Isabel, que teñen 12, 13 anos, bueno, é unha alegría moi grande. Pero falan contigo, ti conversas con eles sobre como van os rapaces, sí, claro, bueno, que é o tal normal é que converses con todos, non? Hai xente que ten unha relación contigo máis próxima, outros que teñen menos, pero xa cando chegas a estes niveles cos rapaces, pois sí, porque, bueno, estás con eles, pois, moitas horas a semana. E fora dos que xa están aí competindo e logrando esas medallas, eses méritos, dicías que hai clases de karate para todos os rapaces que se queiran anotar. Como é ese ambiente do karate? Como o definirías ti? Bueno, tes que, non sei, conxugar dúas cousas moi diferentes, que o pasen ben ao mesmo tempo que tamén pois que haxa a seriedade que se precisa para calquer tipo de actividade dirixida, non? E eu penso que o conseguimos. E temos un bo ambiente, e un bo ambiente que propicia tamén que podamos ter o rendemento que temos. E cando un empeza, non sei se empezan con medo por isto de que das patadas, de non sei que... empezan, quizás hai que frenalos un pouco. Empezan con moito ímpetu. Hai que dar un pouco as normas. Sí, un pouco de, oye, isto das patadas está ben, pero hai que ir con cuidado. Hai que ter algunha condición en especial? Por exemplo, estas rapazas, bueno, e algún rapaz tamén, que non todos son rapazas as que están triunfando, non sei se chegan con algunha condición especial ou todo se pode aprender? O fundamental é o traballo. Sen traballo non hai nada. Podes suplir carencias físicas que teñas ou de outro tipo, pero sen traballo non hai nada. Ahora, que duda cabe que hai rapaces e rapazas que destacan porque ademais teñen pois certo talento, pois tanto a nivel físico, como a nivel técnico, como de cabeza, é moi importante ter unha boa mentalidade, entón esa xente, pois, claro, destaca especialmente. Pero, bueno, o karate como práctica deportiva é apto para calquer idade. Non sei se tes algún reto agora mesmo por diante. Xa falamos destes últimos logros, non sei cal é o vosso próximo obxectivo. Mira, o máis próximo é a semana que ven, que temos o Campeonato de España de Clubs e vamos a competir cun equipo. É o noso debut, nunca participamos en este campeonato. E despois, bueno, xa pensando en novembro e con estas dúas rapazas, con Nerea e con Ana Belén, pois, bueno, sería unha alegría enorme que fosen seleccionadas as dúas para participar. Eso, bueno, está aí no horizonte e a ver se temos sorte. Non sei se queres destacar algunha outra cousa que lograr algún alumno tamén, porque eu destaquei as últimas novidades, pero non sei se en todo este tempo que comezastes aí a destacar, se queres ti apuntar algo. Home, non te queres tampouco olvidar de ningún do nome de ningún, non? O que a xente sempre se fixa pois é nas medallas nacionais. Empezamos pois con Carlos aí, creo que foi no 2010, un campeonato que se fixo aquí de España en Santiago de Compostela, ademais. E a última que son Isabel e Xavier, non? Pero, bueno, polo medio está Ruth tamén, que este ano tamén foi campeona de España. Bueno, a verdade é que temos moitos rapaces moi bons, rapaces e rapazas, que teñen o club onde se merece.
Bueno, pois que ninguén se ofenda, nos mandamos saúdos para todos, e a noraboa para todos os membros do club. Cal é o teu nivel de implicación nos logros e nos non logros dos teus alumnos? Como te sentes partícipe das súas alegrías e das súas penas? Mira, cando consiguen, moi contento, e cando fallan, cando non chegan ao que eles esperaban, porque tamén nos ten pasado eso, moitas veces, pois mira, fíxate, por exemplo, con Xavi e con Isabel, unha vez que conseguiron agora en Leganés Isabel o ouro e Xavi a prata, perdón, o bronce, pois estuvemos falando de cando fomos a Santander hai 2 anos, e viñamos moi decepcionados, porque quedaran, creo que os dous, en cuarto lugar, non? E pasáramoslo mal en ese momento tamén, non? Eu, eles, os pais, e bueno, agora despois de 2 anos, pois esta alegría que merecena. Bueno, pois ao final todo chega, non? Hai que ter paciencia. Pois, Óscar, moitísimas grazas, que sigades con todos eses éxitos e, sobre todo, con moita ilusión. Moitas gracias a ti. E nos voltamos xa mañá con máis deportes. Graciñas por atendernos.